do interior a última habitación todavía está botando fume, bueno, está botando vapor de auga da temperatura que hai aí e auga que se lle botou. Entón, mentres todas as condicións non sean as correctas, non se vai dar por extinguido. E hai 7 meses un fatídico accidente nunha coñecida atracción de feira acababa coa vida de Iván, un mozo de 36 anos. Ocorría durante as festas de Matamá en Vigo. Un dos brazos do coñecido saltamontes desprendíase e a vítima quedaba totalmente encaixada na estrutura, golpeándose mortalmente contra o valado de ferro. Daquela o foco da investigación recaera no dono da atracción, porque un día antes do accidente o Concello desautorizara a súa posta en marcha por non contar con toda a documentación necesaria, algo que foi notificado tanto á Comisión como á Policía Local. Aínda así, o Saltamontes estaba funcionando con toda normalidade. Pois ben, hoxe coñecemos novidades sobre este caso. É que o xulgado investiga tanto a Comisión de Festas de Matamá como o seu presidente por un presunto delito de lesións. Con el precisamente puidéramos falar no momento en que todo sucedía o pasado agosto. Actuar rápidamente y así fue la comisión, rápido de mostrar el perímetro porque al final había mucha gente y había que centrarse en este caso en el joven fallecido. Solo estamos pensando en ese joven fallecido y sobre todo en su familia porque es durísimo, durísimo, durísimo. Esto no puede suceder. No es que sé que es una tragedia, sé que es un accidente, pero no puede suceder, no puede suceder. Escoitábamos a Cristian, o presidente da Comisión de Festas abatido ese día dicindo que isto é un accidente pero non pode suceder. 7:42 da tarde. Cristian, moi boas tardes. Moi boas tardes. Cristian, antes de nada, agradezoche moito, de verdade, agradecemosche moito que estés hoxe connosco en Hora Galega porque sabemos, dende logo, que non está sendo un día doado para ti. Ti enteraste hoxe a través de nós, dos medios de comunicación, que está sendo investigado por esta morte. Cristian, non sei que se che pasa pola cabeza, acabamos de escoitar cando fora o accidente, xa estabas abatido. Hoxe en que pensas? Penso neses días volver a recordar esa dor, tanto miña cos meus compañeros da Comisión de Festas, enterarte, de momento pola prensa, esperando esa notificación oficial. Cristian, eu que puiden estar contigo aqueles días, non? Escoitar esas palabras, ver como te desenvolvías, xa te notaba afectado. E hoxe estou te notando tamén por teléfono bastante afectado. Creo que tes que comparecer, se non me equivoco, en Vigo, no xulgado, o 29 de maio. Como afrontas esa comparecencia? Como te estás mentalizando para ir ese día? Non, como te decía, estaba esperando esa notificación oficial para sempre asesorado con o noso abogado para ver os pasos que temos que seguir e, como fixemos naquel momento e agora, pois, volver a recordar eso e, sobre todo, facer esa piña entre os compañeros de comisión que, al final, pois, darlle esa tranquilidade e intento, animalos e, eles me animan a min e que temos que superar estos asuntos como decía naquel momento, penso mesmo, o traballo das comisións, a nosa, de todas, é a competencia de seguir estas festas tradicionales ou verbenas que temos en Galicia, é o noso cometido fundamental. Entonces é doloroso verse nesta situación e por eso reunións que temos con comisións de toda Galicia, pois explicamos os nosos casos buscando ese apoio que o que estamos vivindo nós, pois pode suceder a calquer comisión de festas. Entonces, claro, Cristian, aquí de feito moitas veces cando hai unha imputación, cando hai unha investigación, pois pódese tomar con certa garantía porque así podes ir co teu abogado, podes explicarlle a xuíza o que vos teñades que explicar. Hai neste momento dúas imputacións, dúas investigacións, o dono desa atracción e agora a vosa Comisión de Festas, a ti particularmente como presidente. Cristian, non sei se vas ese 29 de maio a aproveitar para explicarlle a xuíza que investiga este caso
por que estaba funcionando ese saltamontes o día que ocorre esta desgraza absoluta que todo o mundo compartimos, cando había informes do Concello que non o permitían, por que estaba funcionando e de quen é a responsabilidade baixo o teu punto de vista, non, Cristian? Eu, como dixen desde o primer momento, máxima colaboración con esta investigación, porque o que queremos é que isto se solucione canto antes e pasar estes momentos que, xa pasaron 7 meses e hoxe me encontro con a mesma sensación que tive en ese momento. Entonces, é o momento de esperar que chegue a carta oficial e traballar con o noso abogado e ver todo o que tenemos que explicar. Bueno, Cristian, pois agradecemosche moito que entraras hoxe con nos en directo, nos contaras o teu sentir. Imos seguir moi de preto este caso para ver como remata todo. Moitísimas grazas, un saúdo. Moitas grazas. Bueno, desde logo... Estaremos expectantes con este caso, porque obviamente é unha logo. vítima mortal, 36 anos, É esa importante. vítima mortal, así que tense que esclarecer, sexa de quen sexa a responsabilidade. Veña, Desde María, logo que sí. subimos, cambiamos de Vale, ton, por favor. Por favor, Veña. cambiamos de ton porque imos seguir falando de